Ola, bos días, somos o equipo Stranger Things. Eu chámome Lía. Eu chámome Beli. Eu chámome Marco. Eu chámome Martín. Vimos a dar o espazo deportivo. Quen ganou a Champions no 2011? O Fútbol Club Barcelona. Quen ganou a Liga no 2022? O Real Madrid. Quen ganou a primeira Champions do mundo? O Real Madrid. Aquí remata o espazo deportivo e damos paso ao espazo de entretemento cuns acertixos. Hai un gato que se bebe unha poción. Hai un camiño no que hai un asasino e outro no que non hai nada. Que camiño collera o gato? O gato, ao beber a pócema, divídese en dous e cada un dos gatos colle un camino diferente. O que colle co asesino morre e outro sobrevive. Moi ben curiosas respostas. Seguinte acertixo. Hai 3 portas. Nunha hai un dragón que bota lume pola boca. Na outra hai serpes velenosas. E na terceira porta hai lupas que amplifican a luz do sol e queiman todo o que atopan. Que porta collerías? Escolleríamos a terceira porta onde están as lupas e pasaríamos de noite cando non hai luz solar. Xenial, moi interesante. Damos paso ao último acertixo. Un gato está no medio dunha estrada. Un coche diríxese hacia o gato coas luces apagadas. Non hai alumado público. Como consigue frear o coche antes de atropellar o gato? O gato sálvase porque o coche circula ca luz do día. Esperamos que vos gustase nosa sección de chistes. Adeus, hasta a próxima semana.